Xosé Antonio Neira Cruz tráenos desta vez o Premio Raíña Lupa de Literatura Infantil e Juvenil do 2020, un texto titulado O Enigma de Santiago. Xornalista, profesor da universidade, escritor, ten máis de 30 obras publicadas e moitísimos premios, ademais deste. E agora tráenos para un público así máis juvenil unha historia arredor pois, do Enigma de Santiago, xa que estamos en ano xacobeo. Digamos que hai documentos descoñecidos, hai unha trama aí de, como de contrabando de reliquias, bueno, un xeito entretido de pasar un bon rato arredor de cousas relacionadas coa nosa historia, con Santiago e con un misterio.